Durante os primeiros anos do século XX erguéronse as primeiras construcións do ferrol modernista, unha das maiores riquezas que resistiron co paso dos anos. A Casa Romero é un auténtico exemplo de que arte e calidade pódense misturar entre 4 paredes. Hola, Encarna! Hola! É vostede Encarna? Sí, ti és Javier. Son eu, podemos subir? Estás na tua casa? Hola. Hola, Encarna, ¿qué tal? ¿Qué tal, Javier? Muy bien, encantado. Bueno, pues ya podes pasar, si queres. Antes de pasar, sí, acaba de chamar a atención o timbre da porta. É original. Original e sona como as antiguas bicicletas. Igual, vas a veña. Xa a entrada Encarna di moito da casa. Home, pois non vexas o que te che queda por ver. Isto son máis de 2 metros de anchura. Sí, 3 e pico de alto. Está do cadro vostede? Si, fai 20 anos, meu filliño. Temos unha habitación que é unha das miñas preferidas. Túmame aquí, póllame así e olvídame dos problemas todos. Reláxase, non? A miña habitación. Carai, Encarna, menuda habitación. Que luminosidade. Sí, é moi espacioso. Aquí sentaste, lles un libro, dormes, pasas horas. O cabezal da cama, todo de madeira. E demais é madeira tallada. Fui moito a Madrid no rastro, por Lugo en tiendas de anticuarios, en Coruña tamén compré algo. Isto é un mueble de caoba, é francés, Luis XV, creo. Empecé a costarme 500.000. Cada mueble deste ten un certificado de garantía, conforme a valía, de que ano é. Cando teño tempo, un domingo, así que chove, que estás así, que non sabes que facer, séntome aquí, coño un libro, me tomo o meu desayuno, e digo, que chova, é tan bella como eu. Cantos anos ten vostede? Eu teño 64, vou morrer antes que a planta. Ai, o butano, hola, Germán. Hola, que tal, o butanero? No, sí, butanero para a miña parexa. Xa non fai falta pedila, non? Non, xa sabe, as necesidades da casa. Vivo feliz aquí, pero moi feliz vivo. Despois nos vemos. Aquí no. Agur. Hasta loguiño. Continuamos vendo a casa. Cando veñen os amigos sentámonos todos, tomamos un cafeíño, pasamos horas aquí. Este espello case tan grande como a parede. Esa é da casa, original da casa. 300.000 pesetas. Anticuarios andaban peleando detrás do espello. Pero eu debín cotizar un pouco máis e tocoume a min. Mira, aí é un lado Correos, outro, na dereita, o Jofre. O Teatro Jofre. En frente o Arsenal. E isto que temos aquí que é, Encarna? Pois no inverno que está chovendo, cerras maineles, abres aí un pouquiño, ventilas. Bueno, e aquí hai esta lámpara, que tamén a traje dun anticuario de Madrid. Tazas aquí de porcelana inglesa. Isto ten máis de 60 anos, este azucarero. Non sei se non terá o siglo, fíjate. Mira que bonito. Isto non é pintado, mira. Isto traballado o cristal como repujado. E teño unha vitrina con exposición de muñecas antiguas. As dos joyas son esta, que é la de máis valor, pode ser de comenzo de siglo. E depois esta outra, que, fíjate, os tirabuzos, pelo natural. Xa vendín as máis importantes. Eu tiña unhas muñecas alemanas coa numeración aquí atrás por 2.000 euros, por mitad do que valían. E a veces as cosas non van como un quere, hai que desfacerse. Como ahora, vendo a casa. Quere vender a casa? Sí, quero vender a casa, se podo vendo. Quero salir por aí e vivir un pouco. Esta foi unha etapa. E agora vamos por aquí, mira. Este é o cuarto de baño. A bañera é original. E fíjate os pés da bañera. A grifería é actual, pero sempre acomodándome a línea da casa. Canto lle custou a vostede o piso por aquel entón? 40 millóns, 240.000 euros. Canto pide agora? 80 millóns de pesetas, que serían 480.000 euros. E aquí temos a cociña, está feita en mármol, toda, encimera todo. Aquí temos os electrodomésticos escondidos, porque non lle queda ben a este tipo de casa. Miña neta, que ten 20 anos, xa comeu aquí. E todos os amigos da miña filla, así andou por todas as casas. Xa agora son homes, mulleres, e sigue aí, intacta. Isto é un brasero antigo. É antigo, non? Sí, eso es original. Vamos por aquí. Y si os fijáis qué frescos tiene, que es un pintor de la época, un tal de la Vega, no puede ser el valor que tiene, pero la gente que entiende de esto, pues
Se quita el sombrero cada vez que ve estas cosas. Taluche vivió neste piso, lo hizo para él. O arquitecto do Ferrol modernista viviu na súa casa. Aquí. Él hizo la casa, pero esta la hizo para él. Esto é un costureiro, non é unha mesilla, onde fardábamos os fíos. Poñíamos a máquina aí encima. E aquí tenemos unha lámpara. Modernista, tamén, de comienzo do siglo. Vinas e dixen para estas dúas habitacións. E cabei os cartos. Vostede traballa agora mesmo? Eu sigo traballando, quedame un ano ainda de tirar polos pelos. A que se dedica? Perruquera. Decimos a peluquería. Aquí está a fecha de cando se fixo o edificio. 1911. 1911. Hola, Encarna. ¿Qué hay? Estoy de hora. Claro, verte, porque no vienes mucho. No, por las tardes no Ya. suelo venir, pero me están arreglando el pavimento. Cuando tengo ganas de relajarme, vengo aquí, miro para el techo y es una sesión de... Sí, señor. Es una sesión de relax. Pues nada. Hasta que nos volvamos a ver. Bueno, hasta otro momento. Muchísimas gracias, que Adiós. disfruta la casa, gracias. Encantada, vosotros. Que pretiño da casa lle queda. Aquí todo queda cerca. Ferrol é como unha tableta de chocolate, calles para arriba, verticales e horizontales. E aquí teño a miña moto. A súa moto? Miña moto, que colle, sí. É moteira vostede? Levo 25 anos. E agora truco, que se está moi nervioso cada vez que me ve na moto. Vamos a facer o relevo a José. Hola, que tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Vou recibir co clienta. E veña, descansa un pouco. Eso fillo ti. Sí, el relevo. Como te sientes sabendo que tes unha casa como a da túa nai tan maravillosa? Pues encantado. Y esperando algún día disfrutar yo también de ella. Bueno, hombre, que xa rematei o traballo por hoxe, xa vou ben. Xa tanto traballar. Marcha na moto? Na moto, porque é un dos meus hobbies, chico. Ata onde vai? A Villalba. Vou a charca a dar un baño. Pois que se refresque e boa viaxe. Hasta logo. Randy e Juan son unha parella galego-norueguesa que vive nunha antiga casa reitoral do ano 1729. Fai 10 anos que reformaron e fixeron deste lugar